actuar e que non se interrumpiren as clases, por tanto, acción e innovación no eido da xestión cultural e detectar as posibles formas, o seguinte que vai funcionar, e o resto das reformas están rematadas en maio. Por tanto, incendio coa necesidade de, por unha banda, seguir incidindo na aplicación cada vez maior, crecente, das novas tecnoloxías na sanidade, con todas as posibilidades que se supón, e, ao mesmo tempo, como consecuencia diso, regular perfectamente esa utilización das novas tecnoloxías, esa transformación digital que está chegando, se achegou a sanidade, que vai aumentar moitísimo nos vindeiros anos. Hai que facelo, ademais, con velocidade, con flexibilidade, para que cuestións burocráticas, cuestións legais máis alá do razoable, impidan a aplicación de novas tecnoloxías moi beneficiosas para a saúde. Por iso queremos facer este marco xeral que garanta que se preserva o marco xurídico, pero non se limitan nin se entorpecen o avance das novas tecnoloxías. En definitiva, combinar as posibilidades, desde o punto de vista de medicina, destas técnicas con uso seguro, ético e responsable. Hai moitos exemplos do impacto das novas tecnoloxías, só estamos vendo na vida diaria da sanidade pública, por darlles dous, por exemplo, o número de citas de atención primaria que a xente xa solicita son dos máis sinxelos, pero tamén utilizando novas tecnoloxías. A través da app Sergas Móvil multiplicouse por 4 en só 5 anos. Máis de 9 millóns de citas foron pedidas a través desta app no ano 2025. E, por exemplo, outro dato, foron procesadas mediante IA, mediante inteligencia artificial, no ano 2025, máis de 1 millón de imaxes médicas para poder facer diagnósticos. A partir de aquí, ábrese un mundo inmenso que, xa digo, evoluciona moi rapidamente e por eso acordamos iniciar a tramitación para que se converta na futura Lei de Transformación Digital dos Sergas, que busca regular o uso da tecnoloxía no ámbito sanitario e reforzar a ciberseguridade en todos os procesos, garantindo, como decía, un uso seguro, ético e responsable en todo momento. Estes son os retos que queremos abordar, de aí o inicio da tramitación deste anteproxecto de Lei de Transformación Digital do Sistema Público de Saúde, para afondar na ciberseguridade e no uso das tecnoloxías de automatización no diagnóstico. Como digo, neste proceso queremos escoitar as necesidades da cidadanía, dos profesionais do Servicio Galego de Saúde e de todos os axentes implicados. E por iso, hoxe mesmo, abriremos no portal de Transparencia Goberno Aberto o proceso de consulta pública. O noso propósito é elaborar este anteproxecto de lei coa participación de colexios profesionais, expertos tecnolóxicos e tamén asociacións de pacientes. O noso objetivo é poder traer o texto do anteproxecto de lei para a súa aprobación polo Consello da Xunta este mesmo ano, para iniciar logo a súa correspondente tramitación parlamentaria. Por lo tanto, o objetivo que nos marcamos na Xunta é aprobar neste 2026 a futura Lei de Transformación Digital do Sistema Público de Saúde para a súa remisión ao Parlamento de Galicia. Con ela, de novo, Galicia situarase a vanguarda a nivel normativo, neste caso cunha lei que porá a tecnoloxía ao servicio da saúde das persoas, garantindo a seguridade xurídica e a calidade asistencial.